Boas! Entre os libros que surxiran nos últimos anos que pretenden desmontar preconceitos sobre o galego, destaca 55 mentiras sobre a lingua galega a análise dos prexuízos máis comúns que difunden os inimigos do idioma, coordenado polo incansável Xosé Enrique Costas en 2009. Este libro fornece información moi interesante a todas as persoas interesadas no noso futuro lingüístico. Porén, no combate a algúns preconceitos, os redactores da obra acaban por alimentar outro, como veremos hoxe en galego de todo o mundo. Mais que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. En 2 capítulos do libro 55 mentiras sobre a lingua galega, a lusofonía é o principal contraargumento usado para anular 2 supostos preconceitos sobre a nosa lingua, o de que non ten proxección internacional e o de que dificulta as relacións empresariais. Oxalá pudésemos categorizar estes xuizos como simples preconceitos, mas na verdade estamos perante 2 realidades difíceis de negar, que por acaso, aínda por cima, son en grande parte o resultado directo de certas políticas lingüísticas, executadas nas últimas décadas e defendidas no propio libro que estamos a analizar. Encarrilado por estas políticas lingüísticas, o galego desiste de unir o seu camiño ao do portugués, afastando cualquier tipo de colaboración coa sexta lingua máis falada do mundo, e agrupados sistemáticamente xunto ao vasco ou ao catalán, como máis unha lingua minoritaria sen Estado. Os reintegracionistas non nos opomos á alianza coas linguas minorizadas, iso debe ficar claro, mas desde que isto non implique cortar o vínculo coa lusofonía, como ten acontecido até agora. E se isto se fai, é preciso asumir que ten un prezo, que é precisamente limitar a proxección internacional ou dificultar as relacións empresariais. Así que, depois de décadas a caracterizar o galego como unha lingua do campo e das clases populares, depois de décadas a explicar que o galego é unha lingua tan diferente do portugués como do italiano ou do francés, depois de anos e anos a afastar os textos escritos e orais lusófonos das aulas de galego, depois do tempo dedicado a condenar termos converxentes coa lusofonía, depois de tanto tempo en definitivo a estranxeirizar o portugués, que sentido ten agora chamar mentirosos aos que ignoran a lusofonía cando din que o galego non ten proxección internacional ou dificulta as relacións empresariais? Que sentido ten agora defender cínicamente que o galego facilita enormemente as relacións empresariais con Portugal e co Brasil? Non será este o verdadeiro preconceito? O galego podería, si, incentivar as relacións empresariais entre a Galicia e o resto da lusofonía se fose levado ao ensino cunha óptica reintegracionista, mas hoxe é obvio que complica máis do que facilita, tanto que estamos a conseguir que as persoas galegas e portuguesas estexan xa a preferir usar o castellano ou o inglés para comunicar entre elas. Até a pouco, a maioría das persoas galegas, independentemente da súa clase social ou da ideoloxía política, relacionábase oralmente en galego co mundo portugués. Se hoxe en día non o ve como unha continuidade, é porque o contacto con ese mundo foi cortado de forma radical, lingüística e ideolóxicamente. E a culpa non é dos inimigos do galego. Ou teñen eles culpa da fronteira ortográfica interposta. Ou teñen eles culpa das decenas de hiperenxebrismos postos en circulación nas últimas décadas. Rematar, amosar, decatar, para acabar máis profunda a fronteira. Onde está aquí o preconceito? Nesta postura de Xosé Enrique Costas, como na de outros filólogos galegos, existe algo de elitismo. Por un lado, afírmase que o galego cabe perfectamente na lusofonía, que serve para comunicar con ese mundo, mas por outro non se explica como poden usufruir desa vantaxe as persoas galegas, de maneira que só algúns filólogos, que teñen meios, tempo e formación para estudar o portugués pola súa conta, conseguen relacionarse co mundo con que teóricamente debían poder relacionarse todos os galegos. O exemplo témolo no propio Costas, que recentemente interveu no Parlamento portugués. Moitas persoas dixeron nas redes sociais que o tiña feito en galego sen problema, mas a verdade é que o fixo nun galego reintegrado quase sen castellanismos, imposível de construir se non se coñece o portugués. E voltamos aquí a unha pregunta recorrente. Queremos unha lingua para obter vantaxe dela toda a sociedade ou só para tirar en proveito filólogos e escritoras? Non fago máis que atopar xente distinta que a mesma teima que a min. Non fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz.